Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de mércores día 11 do mes de febreiro na radio e na televisión municipal de Cerceda. Unha xornada marcada polo mal tempo, por o aviso de temporal que esta tarde pois vai a facer que se teña especialmente precaución se se vai a andar pola estrada e incluso se suspenderon por parte da Xunta as actividades deportivas federadas. De eso falaremos, como tamén de que aínda quedan prazas libres para a excursión a Ribadeo. Falaremos do Antroido, falaremos de que este sábado que ven día 14 hai sábados de baile, falaremos da futura central hidroeléctrica reversible do Lago das Encrobas que vai a dar e sigue dando pasos para a súa instalación. Falaremos do aniversario do Colexio Cruce. Hoxe seguiremos con ese podcast elaborado por, como xa dixemos tamén na xornada de onte, ofrecemos un primeiro extracto. Hoxe seguiremos con ex-alumnos, ex-director, tamén conserxe, mestres, todos con orixen en Cerceda. De eso falaremos, como da renovación do carnet de fitosanitarios básico para aqueles os que lle caducou. Falaremos da laconada que haberá en Queixas, aínda hai plazas para o partido de baloncesto. O Concello de Cerceda recibirá 600.000 euros este ano para a axuda do fogar, para o servicio de axuda do fogar, e falaremos de un torneo galego de pádel de menores que haberá esta fin de semana en Cerceda. En canto tempo para mañán, as previsións son de que entrará, especialmente pola tarde, outra nova borrasca e trará de novo chuvia e precipitacións intensas en algún momento do día. Como decíamos a comenzo dos titulares, no día de hoxe estamos en alerta naranxa por chuvia e vento a partir das 12 deste mediodía, así que se nos sigue un informativo do mediodía como o da tarde, que sepan que estamos en situación de alerta naranxa, en concreto no noroeste de Galicia, especialmente na nosa zona, e tamén, evidentemente, Cerceda. A Xunta de Galicia suspendeu as actividades deportivas no exterior durante esta tarde-noite en todo o noroeste da provincia da Coruña, entre eles, como non, o noso concello, Cerceda. Así que xa saben, teñan precaución porque este novo temporal, esta nova borrasca, vai afectar de maneira importante con novas chuvias e vento esta tarde-noite. Non se espera que ata a xornada de mañán pola mañán se quite a alerta naranxa por chuvia e por vento. Máis temas, decirlle que este pasado luns abriu o plazo para anotarse a excursión a Ribadeo de un só día e que a día de hoxe aínda quedan prazas nun segundo autocar. O Concello de Cerceda, a través da Concellería de Benestar, organizou esta nova excursión de un só día que vai a ser a Ribadeo o sábado 28 deste mes de febreiro. Poden anotarse na terceira planta da Casa do Concello de xeito presencial ou a partir, se queren tamén, poden anotarse nun formulario que atoparán na páxina web do Concello de Cerceda. O precio para esta excursión é de 30 euros por persoa, que incluye a viaxe en autocar, incluye a comida e as visitas guiadas. Se queren ter máis información tamén poden chamar ao 981 68 60 68 polas mañáns. E o Antroido xa está aquí esta fin de semana, e a semana que ven se celebra o Antroido. O Concello de Cerceda organiza o martes que ven, día 17, martes de Carnaval, martes de Antroido, con unha festa infantil e xuvenil no pabellón municipal de Cerceda a partir das 4 da tarde e ata as 8, donde, como é habitual, haberá todo tipo de hinchables e atraccións para os presentes. Tamén haberá unha chocolatada para todos. Eso será o martes que ven, martes 17. Pero antes, a Asociación Cultural Lucerna volve a organizar o Antroido Veciñal de Cerceda. E decimos antes porque este sábado que ven, día 14, será a saída do Choqueiro, que despois, a semana seguinte, finalmente, a festa vai a ser o sábado 21 de febreiro a partir das 5 da tarde no campo da Feira de Cerceda. A temática deste ano será o de Cerceda Fashion Week by Zara e Osa. Contan coa colaboración dos veciños e comerciantes e tamén o Concello de Cerceda. Haberá a lectura
do testamento, degustación de produtos típicos do Antroido, xogos infantís, etc. E máis adiante, xa no mes de marzo, a Comisión de Festas de Meirama organiza o seu Antroido en Meirama, para o sábado 7 de marzo, unha festa de Antroido a partir das 6 da tarde no campo da festa de Meirama. Haberá tamén degustación gratuita de filloas e orellas coa lectura do testamento. A partir das 8, concurso de disfraces con premios en metálico para mellor disfraz tanto de adulto como infantil, e a partir das 9 estará a música co DJ Javi Eiroa. Hai carpa e calefacción, que colaboran os veciños e comerciantes de Meirama e tamén o Concello de Cerceda. E xa para ir anticipando o Antroido, este sábado que ven, día 14, hai sábados de baile no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho. Este sábado 14 estará o dúo Matices, dende as 7 da tarde ata as 10 da noite, sábados de baile, este sábado que ven, día 14, no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho. Agora, como xa o fixemos no día de onte, falamos da futura central hidroeléctrica reversible no lago das Encrobas, que, entre un dos datos que aporta, vai a comprometerse a crear 1.068 postos de traballo durante 10 anos directa e indirectamente. O Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico publicou antonte a proposta de resolución provisional no concurso do NU de Transición Xusta co obxectivo de otorgar os dereitos de acceso á rede eléctrica aos proxectos renovables que maximicen os beneficios socioeconómicos locais na zona de transición xusta de Meirama, integrada polos concellos, ademais de Cerceda, de Carral, Aracha, Ordes e Tordolla. A empresa coventina Renovables foi a adxudicataria dos 408 megavatios solicitados e se compromete a crear un total de 1.068 empregos equivalentes a tempo completo anualizados ao longo de un período de 10 anos en operación e mantemento da central hidráulica reversible e mediante o impulso a proxectos empresariais no territorio e medidas en favor da biodiversidade no entorno do lago e isto implicaría máis de 180 postos de traballo cando as instalacións estén xa operando o máximo rendemento. A adxudicataria, ademais, se compromete a impartir programas de formación profesional para 450 residentes na zona de transición xusta, con un total de 67.500 horas de formación. Igualmente, instalará 2.000 kilovatios de autoconsumo fotovoltaico para vivendas e edificios municipais. De xeito paralelo, Coventina se compromete, segundo explicaron dende a súa delegación do Goberno, a invertir na cadea de valor na Coruña para o desenrolo da central, un total de inversión de 146 millóns de euros, así como outros 2.800.000 en actividades de conservación, restauración e promoción da biodiversidade e ecosistemas. A compañía deberá depositar unha garantía de 52,8 millóns de euros para asegurar o cumprimento destes compromisos. Máis temas, agora falamosles de ese 50 aniversario do Colexio O Cruce, un aniversario que xa foi o pasado 21 de xaneiro, mércores, que foi cando exactamente 50 anos antes, no ano 1976, se publicaba no Boletín Oficial do Estado a orden de creación daquel momento denominado como El Cruce, Colexio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica. Decir que o Colexio Cruce ten previsto celebrar o aniversario en diversas actividades ao longo do curso, un delas unha festa aberta ou romería programada para o sábado 14 de marzo no propio recinto escolar. Estarán chamados a participar comunidade escolar, exalumnos, exprofesorado e tamén na parte musical e festeira se encargarán exalumnos e alumnos unha especial mostra da viveza musical que deu este colexio. Ali estarán grupos de artistas tan salientables como Cenzar, Mr. Camándula, Carlos Xenderal ou Broa. Decir que tamén o pasado venres, na xornada do pasado venres, tivo lugar no propio colexio donde se fixeron un podcast, unha reunión, unha xuntanza para charlar entre varios integrantes presentes e futuros do Colexio Cruce ao longo dos anos,
para gravar esta charla na que estivo, como xa escoitamos antes, Beatriz Estévez, cercedense e mestra actual, tamén Antonio Barbeito, que foi conserxe prácticamente 20 anos, tamén Teresa del Río, mestra actual e antigua alumna, así como Milagros Trigo, 30 anos como directora, ou o propio alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que foi ex alumno deste centro. Se continuamos e seguimos escoitando como foi esa charla noutro extracto. Cando cheguei ao colexio de Cerceda, eu fui para a escola de párvulos, tocoume párvulos, e fui con ese curso hasta oitavo. Dilles en primeiro, segundo, terceiro, cuarto, todos. Había profesores que xa facían, non utilizaban libros. Paco Santos, e Antón e algúns profesores máis, pois facían, xa desarrollaban as leccións. Entonces eran moi innovadores e tuveron, bueno, ahora temos a radio, gracias a un proxecto europeo, pero xa os profesores que estaban daquela, Javier e Paco Pita, pois xa tiñan un laboratorio de fotografía, era en blanco e negro, por eso che mandei unha fotografía en blanco e negro. E entón, bueno, despois estaba Juan e Paco Pita tamén, que tiñan unha orquesta. Desde logo, eu recordo o antecesor de Juan Manuel, decía sempre, algúnha nai ven aquí despotricar do colexio, pero eu vexo que todos son ingenieros, non sei que, todos salen moi ben, porque todo o profesorado aquí, un profesorado motivábase cos outros. Entonces, en galego levamos todos os anos os premios da como se chama? Da Correlingua. Despois, os profesores fixeron radio, fixeron moitas actividades. E o Concello sempre nos apoiou, sempre nos axudaron colaboraron con nós. Por exemplo, nos dixemos ao Concello se querían participar nun proxecto e colaboraron perfectamente. Sentímonos moi arropados por eles. Ás veces nas saídas viaxaron moitos rapaces e a moitos sitios, pero ás veces nas saídas xa da excursión do oitavo ou tal, pois hai algún rapaz que non ten fondos, ou sea, que non ten, e o Concello sempre o fixo. Non todos os colexios, non todos os concellos o fan, Correcto. Pois eu encantado de estar aquí, se me permite, saudaría aos contertulios que nos acompañan. Por un lado, Teresa, veciña miña, profesora tamén no CEIP Celso Emilio Ferreiro da Silva. Saudar a Antonio, un conserxe que recordo con moito cariño, unha persoa extraordinariamente educada, porque eu creo que ese papel tamén é moi importante, sobre todo cando se está ante nenos e nenas, e tamén o era don José, conserxe que afortunadamente aínda vive, que foi o antecesor de Antonio. Dona Milagros, a directora, extraordinariamente traballadora, como ben acaba de decir, pero o feito é que o demostraba día a día. Temos feito algunha trastada, nalgúnha ocasión, seguro que nestes momentos están máis que esquecidas e perdoadas, e tamén a Bea, que é veciña miña, unha boísima persoa, e ademais estou convencido cunha gran mestra aquí dentro do CPI O Cruce. Sobre o papel e a relevancia que tiña, quizáis eu vexo con ollos distintos a outras persoas polo feito de que me considero veciño do CPI O Cruce. De feito, polas tardes, sen que debera ser así, moitas veces eu acudía cos meus amigos a xogar no patio. Digamos que era a extensión do propio xardín da casa. E incluso, familiarmente, pois, miña nai e miña avoa tiveron unha libraría, ao igual que tamén a tivera Dina, que tamén facía un nexo de unión co colexio que dentro do noso corazón, polo tanto, a nivel familiar, é moi relevante. E o papel do colexio, o papel da educación é fundamental, porque ao final é traballar polo futuro, non? O futuro é a capacidade crítica e a posibilidade de desenvolverse persoalmente, pivota sobre todo e ante todo sobre a educación. Daí a relevancia que ten calquera colexio, é moito máis un colexio público como este que creo humildemente que dentro do Concello sempre se defendiu con moita forza. Sobre o que se falaba antes, eu creo que posiblemente nin é ideal a situación da ditadura con aquel principio de la letra con sangre entra,
nin tampouco que o profesorado per se perder hoxe en día unha certa presunción de veracidade, non? Eu creo que o punto de equilibrio posiblemente fose nos 90 ou a inicios do século, precisamente cando eu cruzaba aquí no colexio de Cerceda, no sentido de que, desde logo, os alumnos non lle tiñamos medo algún aos mestres e ás mestras, pero ao mesmo tempo había un respeto, desde logo, cando chegabas á casa cunha mala nota ou dicindo que recibiras un reproche por parte de calquera profesor ou profesora, lóxicamente teus pais adoitaban posicionarse en favor do persoal docente do colexio, fundamentalmente porque ese era un punto de equilibrio adecuado. Por lo tanto, eu creo que nese sentido nin tanto nin tan pouco. Máis temas, agora falámoslle, cambiando de tema, da renovación do carné de fitosanitarios básico, porque dende a Oficina de Rexistro do Concello de Cerceda, que se atopa na planta baixa da Casa Consistorial, nos informan aos veciños que teñan caducado ou vai a caducar o carné de fitosanitarios básico, que tiña unha duración, unha vixencia de 10 anos, que ali abaixo, na planta baixa da Casa do Concello, no rexistro, poden atopar información e a documentación que se precisa para facer a renovación ou para obtelo por primeira vez. As competencias son da Xunta a través da Axencia de Calidade Alimentaria. Poden presentar a documentación ou ben telematicamente na propia Xunta ou no Concello de Cerceda e tamén poden dirixirse presencialmente á oficina rural da Xunta que ten en Ordes. Pero lembren, todos aqueles que teñan o carné de fitosanitarios básico que lle vai a caducar ou que xa lle caducara, porque ten 10 anos de duración, que sepan que poden informarse e obter a documentación na planta baixa do Concello, na oficina de rexistro polas mañáns. Ali poden informarse e que lle axuden a tramitalas. Continuamos para falarlles de esa laconada que organiza a Comisión de Festas de Queixas. A Comisión de Festas de Queixas organiza a primeira laconada veciñal de Queixas, que vai a ser o próximo sábado 28 de febreiro, ás 2 da tarde, no campo da Festa da Veleira. Previamente haberá sesión vermú a 1 e despois baile ás 8 co dúo Reflejos. O menú será base de cocido, viño, agua, refrescos, café e chupitos. Os tíckets están dispoñibles no Bar Pallas, no Bar da Estación, no Bar Morriña e na cervexería O Parque. Están dispoñibles ata o próximo 22 de febreiro. Os precios son de 35 euros para adultos e a rapazada 15 euros. Haberá carpa climatizada. Aínda quedan prazas vacantes libres para aqueles que queiran ir ao partido de baloncesto, que será o venres 20 deste mes de febreiro, donde o Concello de Cerceda, en colaboración co Básquet Coruña, invitan a xóvenes ata 18 anos a ver ese partido de baloncesto venres 20 deste mes de febreiro no Coliseum da Coruña, entre o Básquet Coruña e o Estudiantes. Ambos na segunda categoría do baloncesto nacional, pero aspirando a ascender á máxima categoría. O Estudiantes, todo un histórico do baloncesto nacional contra o Básquet Coruña. Será ás 9:15 no Coliseum da Coruña o venres día 20. A inscripción continúa aberta, as plazas son limitadas e poden inscribirse a través dun enlace web que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org, ou nas súas redes sociales. Mais temas, agora falámoslles de que, en este caso, de que o Concello de Cerceda vai a recibir 600.000 euros este ano para o servicio de axuda no fogar. O Concello de Cerceda vai haber reducido o seu gasto no servicio de axuda do fogar este ano, xa que, especialmente na liña de dependencia, en base ás horas prestadas no pasado curso. Esa situación se debe ao acordo alcanzado entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias sobre a financiación da axuda no fogar. Segundo o pacto, a Administración Galega vai a incrementar a súa aportación de 12 a 16 euros a hora, xa con efecto retroactivo dende 1 de xaneiro, unha cuantía que se vai a actualizar a 17 euros a hora no 2027 e a 18 no 2028. A medida supoñerá un alivio para as arcas municipais, en gran parte pola competencia impropia a que está asumindo os concellos, a que a maioría da competencia tena a Xunta de Galicia.
A maioría dos concellos da zona destinan ao menos, igual que Cerceda, un 10% do seu presuposto anual para sufragar esta prestación, tamén a través da modalidade de libre concurrencia. As horas do servicio de atención no fogar na modalidade de dependencia no concello de Cerceda son en total 34.963. Máis temas, esta fin de semana se celebra un torneo galego de pádel de menores en Cerceda. Esta fin de semana, nas pistas de pádel municipais de Cerceda, se celebra o terceiro circuito de menores Pádel Prix. O torneo se celebrará este sábado 14, domingo 15 e será nas pistas de pádel de Cerceda. Está organizado pola empresa Pádel Prix e o torneo contará cas categorías de benxamín, tanto masculino como femenino, alevín, masculino e femenino, infantil, cadete, junior, tanto masculino como femenino. Imos co tempo, que sigue sendo protagonista polo revolto que está. Galicia vai a continuar durante a xornada de mañán xoves na influencia das baixas presións centradas en Irlanda, agardando a chegada de unha nova fronte mañán tarde-noite. Con esta situación teremos intervalos anubrados con chubascos máis intensos e persistentes no oeste e co avance da tarde as temperaturas van a sufrir un descenso moderado. Os ventos do suroeste, moderados en xeral, forte no litoral e nas zonas altas. Así que, hoxe, insistimos, teñan precaución polo vento e pola chuvia, pero mañán hai un lixeiro zona tranquila pola mañán, pero pola tarde e noite volverá a entrar outra fronte. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís, na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.